Isto que teñen as miñas costas é moito máis que unhas bonitas vistas. É un concello que foi medrando cos anos e cunha historia que merece ser contada. Nos vindeiros minutos imos facer un percorrido pola vida empresarial de Vedra, a súa historia recente e os seus protagonistas. Acompáñennos. Nas primeiras décadas do século XX, Galicia era un territorio sen núcleos urbanos de importancia, sen industrias salientables e cunha economía de subsistencia artellada alrededor do sector primario. En comarcas naturais como as do Ulla, que pertenece a Vedra, as familias debían complementar varias actividades para garantir a súa supervivencia. Levaban a cabo entón unha explotación intensiva da escasa terra da que dispoñían dedicando ao cultivo. A gandeiría era outra fonte de ingresos, alimento e forza de traballo. Tamén se aproveitaban os recursos forestais, as árbores frutais, a caza e a pesca. En definitiva, nada do que puidera proporcionar o territorio se desprezaba. A finais do 1800, Galicia vivía basicamente do autoconsumo. Éramos a última comunidade de renta per cápita de España, precisamente por ese autoconsumo, que non salíamos de aí, nos pagábamos os tributos aos fidalgos e pagábamos en especie. En paralelo a esa dedicación agrogandeira, existían varios artesáns cuxas produccións satisfacían aquelas necesidades básicas da poboación, distintas das alimentarias: canteiros, carpinteiros, costureiras, zoqueiros, cereiros, que tamén vivían en parte dos recursos que lles proporcionaba o traballo na terra ao igual que o resto dos seus veciños. Apenas unhas dúcias de residentes de Vedra eran funcionarios, profesionais liberais ou comerciantes. Modernizamos un pouquiño o sistema e deixamos de pagar tributos aos fidalgos para empezar a pagarlos ao Estado, e o Estado non entendía de cobrar tributos en especie. Entonces, a xente necesita monetizar eses excedentes que anteriormente entregaba e empeza a haber un pouquinho máis de comercio. Durante a primeira metade do século XX foron estas as ocupacións dos que residían no concello, pero nesas mesmas datas, arredor dun 13% dos que naceran en Vedra emigraron, ca finalidade de traballar e retornar cuns aforros que lles permitiran manter ou formar as súas propias familias. As remesas de diñeiro que moitos deles lles enviaban, mentres non voltaban, convertéronse na principal fonte de recursos das mesmas. Sen dúbida, unha das empresas máis senlleiras e máis antigas de Vedra é o Grupo Ulla, pero como a moitas, esta empresa familiar comezou sendo un pequeno negocio. A primeira actividade data de 1880, cando o bisavó José García Bernárdez abriu unha panadería que logo se convertiría nun colmado. Que este documentado era panadería. A panadería derivou anos de guerra civil e posteriores un comercio de aldea. Un comercio de aldea era panadería, ferretería, venta de abonos e así hasta o ano 1966, que foi cando montamos a primeira gasolinera. Son moitos os que vinculan o Grupo Ulla co combustible, pero foi a boa Dolores, moi visionaria ela, a que tivo a idea de instalar o primeiro surtidor de combustible. A única comunicación das horas de Santiago era a Ponte Vella, a Ponte da Ulla, e a parte que había feira, e depois foi cando se falou cando se montou un surtidor ali. O tema de montar o surtidor aí foi por eso, porque era un punto estratégico de paso. O grupo, tal e como coñecemos agora, comezou a formarse a mediados dos 90, cando se constituíron as distintas sociedades: Puente Ulla, Rodoil, Ulla Oil, o Forno da Ulla, Transoil Ulla, Super Ulla, Ulla Cargo e o Cruceiro da Ulla. Sí, normalmente todos fundamos Puente Ulla SL, é dicir, meus pais estaban jubilados e constituímos a primeira sociedade que foi Puente Ulla SL. Era unha consecuencia lógica dos momentos que se vivían e de que, bueno, de alguma maneira, pues, de intentar que todos os irmãos participáramos un pouco no que era a familia, ¿no? No que era o negocio da familia. Agora a empresa traballa sectores tan dispares como panadería, supermercado, estacións de servicios, en transporte de mercancías perigosas e mesmo un albergue para peregrinos. Foi este último negocio en incorporarse ao pequeno imperio do Grupo Ulla
e foi por casualidade. Surge porque tiñamos o inmueble, pero o inmueble comprámoslo por outra casualidade da vida. Nos fan unha oferta que era realmente interesante. Entón eu reunín a meus irmãos e a meus pais e lles comentei, mira, temos esta opción, nos ofrecen, temos a opción de comprar isto en estas condicións. E todo o mundo opinou, e pareceu interesante, menos miña nai, que estuvo calada. Entón eu me di conta que non dicía nada e dixe, mamá, tú que opinas? E me dice, con chicas ou sin chicas? E dixe eu, sin chicas, entonces sí. No Grupo Ulla teñen claros os seus orixes e por iso queren devolverlle a Vedra todo o que o pobo lles deu. E para mostrar un botón, xa que esta empresa ten empregadas a case 100 de persoas, a maioría da súa contorna. Que devolves a sociedade o que a sociedade che dá? E iso, home, podes facer a través de hai moitas maneiras de facelo, e nós pues, optamos un pouco por facelo a través de colaborar con entidades deportivas. É dicir, con entidades deportivas ou entidades non solamente deportivas, entidades que de alguma maneira pois colaboran pois en moitísimos aspectos da sociedade, non? Mais de 130 anos de historia na que viron medrar un pobo e axudaron a facelo. Se falamos dun negocio polifacético, diverso e múltiple, ese é Centro Comercial García e García. Esta empresa centenaria de San Miguel de Sarandón ten todo o que calqueira pode necesitar. Nos seus 103 anos de vida, a firma familiar arrancou da man do bisavó do actual responsable, José García, que colleu as rendas do negocio en 1999. O relevo collino, pois, justamente cando fixemos aquí esta nave que trasladamos o negocio, pois foi a última ampliación e trasladouse para aquí e foi no 1999. Pero o camiño andado ata entón foi longo. O negocio arrancou cunha pequena tenda na que se vendían telas, ferrábanse cabalos e mesmo che poñían un viño. Se empezaron pouquiño a pouco, meu abuelo era ferrador, despois empezaron a montar unha taberniña, despois da taberniña empezaron a meter outros marinos, despois outros marinos tal, despois chegou a un punto que tamén se dedicaban a ir ás feiras cos carros das vacas, levar as telas, e levaban telas para vender aos sueltas, e máis para... Despois levaban diles, levaban batas e levaban todo eso. Ca xubilación do vello, os García seguiron adiante, medrando pouco a pouco, ata que a vida deulles un deses agasallos que nunca esperas. Houve un punto de inflexión que foi que tocara o cupón na taberna, e entonces, eso foi no 1998, en febreiro do 98 tocou o cupón, e entre eles, bueno, a moita xente, pero entre eles a nós tamén nos tocara. Agora, Centro Comercial García e García segue a ser o lugar de referencia en Vedra para topar calqueira tipo de produto. Segundo explica o seu actual responsable José, a empresa pivota en 3 principais negocios. O noso negocio, hoxe por hoxe, vertébrase en 3 partes, o sea, o que é o supermercado en sí, que é onde temos a ferretería e a alimentación, o bazar, mercería e tal, na rama de abonos e fitosanitarios. O material de construcción sempre estuvo aí, foise mellorando, o sector está como está, pero bueno. 4 xeracións que conseguiron converter o seu negocio nunha das empresas máis importantes de Vedra. Non hai festa en Galicia que se precie que non teña unha boa foguetada. Iso pensou Arturo Penide, dono dunha taberna da Ponteulla, cando alá por 1920 decidiu abrir a Pirotecnia Penide. Con tan só 2 obreiros, foi forxando o prestixio desta casa, fabricando artificios de calidade e o máis seguros posibles, nunha época na que as normas de seguridade non eran as de agora. Bueno, daquela era máis divertido, porque daquela nos veciños é que aos fogueteiros e aos músicos, se ibas para unha festa, que meu pai quedaba a dormir na casa de un veciño de onde iba, dabanlle de comer ao fogueteiro esas tradicións que se perderon, pero comían nas casas dos veciños.
A empresa conta na actualidade con 14 naves nunha superficie de 25.000 metros cadrados e unha capacidade de almacenamento de material pirotécnico de máis de 5.000 kilos. Ademais, ten 2 puntos de venda ao público no Barco de Valdeorras en Lalín. Unha modernización que se consolidou no ano 2000 cando Pirotecnia Penide recaeu en mans da terceira xeración da familia, un cambio que chegou da man da multitude de cambios normativos no sector. Temos calculado que aproximadamente a Pirotecnia ahora mismo ten un 40% máis de gastos do que tiña no 2000. Eso afectou moitísimo. E os precios non se axustaron ao que realmente tiñan que ser. Para darche unha idea, unha docena de bombas de primeira no 98 costaba 5.000 pesetas. Hoxe en día estáse vendendo a 40 euros. Ao longo de tantos anos de actividade, Pirotecnia Penide puxo ruido e troula en multitude de festas, o que dá de seguro para moitas anécdotas. Un botaba os morteros, os de tubo, e outro botaba as canas de lucería. E lá marchei con esta persona, e toda a tarde a quintos de cerveza, E empezamos a botar fuego, pero vía que a xente toda ríase seguido. Pero nesto que miro, é que pasaba que o home, cada vez que lle prendía a un mortero, apártaste. Pero ele, en vez de apartarse, andaba a rolos polo... Caía seguido que a borrachera que tiña, prendía yo un mortero, brum! Ala, o tipo a rolos polo prado adiante. O Pazo de Santa Cruz de Ribadumia, tamén coñecido como Granxa de Ortigueira, data do século XVI, cando o canónigo da Catedral Compostela, Juan Ibáñez de Mondragón, adquiriu as propiedades coñecidas daquela como a Torre e o Casar de Ortigueira. As súas singularidades son moitas, pero se algo destaca deste lugar tan imponente son as súas camelias. Foi o último dos donos, o xeneral Armada, quen quixo que esta flor destacara por riba das demais. E o certo é que esta plantación xunto co resto dos xardíns son dos lugares máis visitados polos turistas foráneos. Unha longa tradición de dedicación e cariño ao mundo vexetal. E máis, segue a ser o máximo referente no xénero das camelias en España. De feito, no 2001, a propiedade foi declarada Monumento Nacional. Contan os xardíns con outros exemplares centenarios como un fieito ben fermoso. Cabe salientar outras xoias que alberga o seu interior, como a Fonte de la Coca, situada fronte ao edificio principal e que foi construída no taller de Diego de Romai, un lugar histórico e con gran encanto que paga a pena coñecer. Pois por incrible que pareza, foi na posguerra cando se iniciou o despegue do tecido empresarial de Vedra. Foron moitos os negocios familiares que se convertiron pouco a pouco en empresas consolidadas. As políticas intervencionistas dos primeiros gobernos de Franco, acuciados pola necesidade de reconstruir o país e superar o aislamento internacional, tamén se notaron na Ulla. Introducíronse entón novos cultivos destinados a fornecer de materia prima á industria nacional como da mazán para a sidra, entre outros. Ademais, reanudouse a construción de grandes infraestructuras como a da estrada que une Santiago con Ourense e, sobre todo, a da liña férrea Zamora, inaugurada en 1959. Foron obras que empregaron a centos de traballadores da contorna. Na nosa zona, temos o claro exemplo do Gundián, que se empezou a construir sobre o 1945 e foi un evento bastante relevante. A parte do traballo directo, a man de obra da zona que foi a traballar aí, tamén tiñamos a economía ligada, porque esa xente había que dar de comer, esa xente había que dar de beber, e o aloxamento. Na década de 1960, a do desarrollismo, a agricultura modernízase. Os propietarios de vacún especializábanse en producir leite e cuchos para a industria cárnica. Apareceron as granxas de polos, de porcos ou de coellos, e as terras destinadas a pastos e forraxes gañáronlle moitas hectáreas, tanto os montes como a outros cultivos de horta. Se a comercialización dos produtos agrogandeiros lle engadimos a oportunidade de negocio que representou o incremento do tránsito polas principais estradas que atravesaban o concello, podemos explicar o inusitado florecemento durante estas décadas de novas empresas provedoras de bens de consumo industrial ou doméstico, do sector do transporte,
do da alimentación ou da hostelería, sobre todo a beira deses grandes eixos viarios. A partir do 1960 é cando se empeza cos planes de estabilización e se fomenta un pouquiño a creación de empresas. Creamos supermercados, empezanse tamén empresas a funcionar empresas de transportes para comunicar máis directamente con Santiago e ca Estrada. Os camións e furgonetas de Pollos Ribadulla forman parte da paisaxe da comarca de Santiago. A empresa fundouse na posguerra na época dos guateques e os melenudos nos anos 60 na parroquia de Santa Cruz de Ribadulla. Adícanse logo dende hai máis de 50 anos a produción artesanal de polo 100% galego. Foi o sogro dun dos seus cofundadores o que deu os primeiros pasos. Eso empezouse a escaldar polos nunhas potas da cociña. Escaldábanse polos, despois nunha máquina que andaba así unhos biombos alrededor, todo eso a man, plomar a man, eso era artesanal todo, eso era tremendo. O meu socio tiña un motocarro daquela que cando subía pola Santa Lucía arriba, a motocarro iba detrás, como a motocarro andaba pouco, había xente pilla, e eu por atrás virlaban os polos, subindo pola Santa Lucía arriba. E cando chegou á praza, lo a mitad das caixas. Pollos Ribadulla conta con 2 granxas propias e 24 de produción integrada, e o coidado a materia prima é constante, dende a entrega de crías ata a súa alimentación e saúde. E nós entregamos aos granxeiros os pitiños dun día, toda a alimentación que hai que darlle, toda a técnica que hai que eso, nunca lle sacas a materia prima a calidad, jamás. Unha das máximas de Pollos Ribadulla é dar riqueza á súa comarca. Así, esta empresa ten agora en plantilla preto de 70 empregados, todos xente da comarca, iso sen contar cos autónomos que traballan nas granxas ou na distribución do produto. Temos moita xente do entorno, e ademais, aquela xente que é máis ou menos cumpridora, traballadora, dentro dos ritmos normales, jubilase xente. É dicir, que non mete xente para decir se cada X tempo, non, son contratos formales, contratos de empresa que jubila hasta aí e se acabou. Outro dos puntos fortes desta firma avícola é a mistura perfecta entre tradición e innovación, e que Pollos Ribadulla está en constante evolución. Así, dende a súa fundación ata hoxe, produxéronse moitos cambios na xestión e na produción. A excelencia alcánzase, segundo o seu fundador, cos pequenos detalles. Para Pollos Ribadulla hai 2 piares importantes, a atención ao cliente e a responsabilidade. 2 valores que se manteñen dende os seus inicios e que fan da empresa un negocio no que confiar. Non hai romaría en Galicia na que non haxa unha ración de polvo, algo que xa ocorría lá polo 1948 cando arrancou a andaina de pulpería e congelados Veloso. O negocio deu comezo de mans dos pais do actual dono Manolo Veloso, que xa andaba entre as potas e as mesas con tan só 5 anos. Eu con 5 anos ou 6 xa servía nas mesas e máis xa cobraba. Temos botado aí no lavadero da Ulla desde as 2 da mañá hasta as 5, hasta as 4, mazando no pulpo e lavando, e pois pa feita. Non tiña nin 18 anos cando Manolo comprou un camión que abriulle as portas a España inteira e mesmo parte do estranxeiro. Xa compramos un camión novo de fábrica e xa empezamos a ir por todos os lados. E despois eu empecei a lanzar ao espacio. Empecé a ir a facer comidas a Bilbao, a Vitoria, a Madrid, a Málaga. Fun a Portugal facer comidas, fun a Brasil, fun a Argentina. Así, Manolo Veloso continuou traballando e facendo crecer o negocio familiar. Poucos serán os galegos e non galegos que non tiñan probado o polvo desta familia. A comida máis multitudinaria que fixen de unha sentada sola
En un día foron 14.000 plazas. A elaboración do polvo a feira ten mudado moito nestes anos. Daquela había que mazar o pulpo e secalo con papel de estrada e que, claro, aínda non existían os conxelados. E se che sobraba, chegabas a casa e estendíalo nunhas estacas, colgábalo para que se secara. E depois por riba do saco metíaslle uns papeles de estraza grises que había gordos e pousabas aí e pois o pulpo colocado. E ao que poñías unha remesa del, outro saco, papel de estraza, outro saco e papel de estraza, para que non lle entrara a humedade. Precisamente nos conxelados está outro dos negocios principais desta empresa. Desde finais do século pasado, Manolo Veloso ten a venda todo tipo de produtos como pizzas, marisco e polvo, claro. Todo produtos, como adoitan ter neste negocio, de primeira calidade. As mellores e máis frescas verduras e hortalizas que se comercializan por España adiante chegan de moi preto. Viuda de Parada e J. Albela SL é unha das empresas máis importantes do sector. A firma foi creada hai máis de medio século nos anos 60 por Gerardo Parada, pero a morte chegoulle de maneira tempera aos 40 anos, polo que a empresa quedou en mans da súa viúva Clara e o seu afillado Javier. En primeiro empezou a vender radiolas e ir á plaza, e despois comprou unha furgoneta de segunda man e empezou a recoller fruta por aquí, empezou a ir á plaza. E no verano non pisaba a cama, el tomábase nun sofá, daba unha cabezada, non había móviles, tiña un teléfono pois cerca do sofá, estabanlle chamando como os mercados son de noite. Depois fixemos nós unha sociedade e pois luxando moitísimo porque eu tiña que ir a dúas nenas pequenas, unha non nacer aínda, e xa te podes imaginar, eu tampouco non entendía moito dese negocio. Situada en San Cristóbal de Merín, Viuda de Parada e J. Albela SL foi medrando a base de esforzo ata crear 3 marcas propias: Pimer Padrón, Biparal e Casa Parada. Todo produto que comercializan chega de pequenas explotacións de Vedra e comarca. Empezouse por aquí, pero bueno, agora son uns concellos tamén limítrofes, a mellor nun radio de 50 km pois pisamos moitas casas. A xudía verde segue a ser un dos produtos estrela de Viuda de Parada e J. Albela SL. Un acerto por parte do seu fundador Gerardo, que se adiantou o que logo foi case unha moda desta verdura. Cando ele vivía xa se botaba moitísimas, pero a partir de que falleceu, a xente foi se animando máis, e bueno, houve anos de moitísima xudía. Pero o mercado de Viuda de Parada e J. Albela SL continuou medrando, aumentando a oferta de verduras a vender, produtos que se lle dixeran a Gerardo que se ían comercializar ben en Madrid, de seguro que non o creería. A berza, aquí temos o concepto ese de que a berza pois non as comen as persoas, pero a berza sí que se come, e de feito eu creo que si se teñen comido fai anos, cando anos polo que teño oído, botábanse ao caldo. Os 60 foi unha década moi fructífera no concello de Vedra no que a creación de empresas se refire. Foi precisamente en 1963 cando Manuel Martínez e o seu socio Casimiro Rosende comezaban o xerme do que agora é Ferretería El Sol. Tras varios anos distribuindo produtos Celtia e de droguería a finais dos 60, Manuel puxose en solitario o fronte do local en Santa Cruz de Ribadulla, no lugar do Sol, convertindo o negocio pouco a pouco nun referente na bisbarra. Pero o meu pai sempre foi moi atrevido, non lle importaba arriesgar, buscaba cousas que foran distintas, diferentes. Daquela non había tuberías de polietileno, as cañerías eran de PVC ou de ferro ou de plomo ou de que foran. E daquela era unha novedad, aquí no rural, pois xa te podes imaginar, era unha novedad brutal. Miña nai dedicábase a buscar a material, iba a comprar onde son, empezaron a meter bombas e motores. Foi unha década despois, en 1976, cando a Ferretería El Sol pasa a súa ubicación actual no lugar de Galegos.
O cambio foi para mellor, porque permitiu á familia Martínez ampliar o negocio incorporando novos produtos como materiais de construción. A empresa seguiu medrando e gañando clientes e no 2001 Ferretería El Sol recaeu en mans do fillo, que nunca abandonou o camiño iniciado polos seus pais. Así, Manuel sempre tivo claras as premisas marcadas polos seus antecesores: servizo ao cliente, atención e seriedade. Nun arranque de sinceridade dixen, bueno, a ver, teño que deixar de tirar cos cartos meu pai e facer algo útil da miña vida. E, bueno, ofrecíame esta posibilidade. Inicialmente non quería, isto non era o meu traballo, pero, bueno, foi-me enganchando como unha droga, foi-me gustando e agora sigo aquí. El, unha das cousas que si me inculcou, procurou que foron dos meus pilares, o servicio ao cliente, a atención e a seriedade. Manuel recoñece que o mercado ten mudado moito nos últimos anos nun sector no que as grandes cadenas cómense os pequenos comerciantes. Non en tanto, asegura, a cousa está cambiando e a xente nova volve buscar o que xa toparon os seus avós na Ferretería El Sol: bo servizo e confianza. Son optimista nese aspecto. Se ti traballas, dedicas horas, tes un bo material e eres honesto, todo eso que ti intentas dar ao cliente, eso retorna. E que os novos tempos non teñen que estar reñidos ca tradición das cousas ben feitas. Xa o din eles mesmos na súa web, cando a reputación é a mellor das garantías. O Centro Comercial O Terrón é outro exemplo máis de que o tesón e o duro traballo ao longo dos anos leva o éxito. Esta empresa fundouse en abril de 1955 e, como a outros moitos, iniciouse como un bar e ultramarinos. Foi a sogra do fundador, Arturo Cajaraville, quen lle animou a comezar o negocio. Al final a miña sogra, que daquela non era, non cabe duda, díxome un día, mire, eu vexo-te moi animado con a filla, parece que vexo-te que estás algo preparado en cuentas, eu se queres, doiches a casa, a casádemos, e volledes o negocio. E nós casamos no ano 16 de outubro do ano 1954, e o negocio abrimos en abril do ano 1955. E poñemos bar e supermercado. Pero Arturo Cajaraville non foi nunca home de quedar parado e do pequeno bar e ultramarinos pasou a conducir un taxi, o primeiro de Vedra. Tamén ampliou o negocio cunha panadería e mesmo abriu unha sala de festas. E, bueno, comprei un coche, empecé a funcionar con taxi, tamén foi bastante ben. Servíame aí dunha panadería de cerca pan, pero o pan que sempre me enchajaba escaso e veía que aumentaba a venta de pan. E tamén abrí unha panadería que me marchou moi ben. Salía con un grupo de Santiago que iban por aí a tocar e había que a sala de festas funcionaba. Entón foi cando acordei de poñer unha sala de festas. O éxito do Centro Comercial O Terrón basease en dous piares: confianza e responsabilidade. A súa ubicación e tamén o servizo de reparto conseguiron facer deste negocio unha institución en Vedra. Na zona rural ti conoces a todos os veciños e todos os veciños te conocen. Se tú, o sea, lle vendes un produto que non cumple o mínimo, logo che dice, oye, Manolos ou Mari Carmen, que pasa? Isto non vale. Nestes últimos anos, pois, tivemos unha evolución bastante considerable. E aínda que a cara visible desta empresa son homes, as mulleres sempre xogaron un importante papel no desenvolvemento do Centro Comercial O Terrón. Seguimos na posguerra no ano 65, tempo no que arrancou explotación porcina Cutrín. E de seguro que moitos non saben que en San Fins de Sales críanse os mellores leitóns de España. E non o dicimos nós, o día medalla de ouro do certame por dor que veñen de recoller o ano pasado. Pero para chegar a criar os mellores porquiños de España houbo un longo camiño por diante. Explotación porcina Cutrín está rexentada pola terceira xeración dunha familia que comezou nun aserradeiro e que viron nos porcos un futuro para a familia. Entre todos, pois,
atendíase a fábrica, máis atendíase o que é aquí a granxa isto. Despois tamén fixemos tamén establo de vacas, tiñamos 25 vacas. Cando falleceu miña nai, houve que tomar unha decisión. Con todo non se podía seguir porque non das a atender a todo. Ou vacas ou cerdos. E aínda que poida parecer un traballo duro, a terceira xeración dos Cutrín, o seu actual responsable Manuel, sempre tivo claro que ese ia ser o seu oficio. Criei-me nese ambiente, pero xa a mí me gustaba. Gustaba o campo, isto non o cambio por nada, olvídate. Non o cambio por nada. Se me din cambio de negocio, entón prefiero jubilarme, se me deixen. Explotación porcina Cutrín traballa 3 ámbitos na vida dos porcos: a cubrición, os partos e o destete. E aínda que unha parte relativamente curta da vida dos cochos, no tempo que pasan nestas naves, viven a corpo de rei, tanto as nais como aos leitóns. O proceso é intentar darlle ao animal pois, a mellor vida que se pode ter hasta que eles marchen para o zobadeiro. Xa con 18, 20 kilos e 2 meses de vida. Explotación porcina Cutrín conta a día de hoxe con preto de 450 porcas que crían milleiros de leitóns e agardan revalidar o título de ouro. O seu bo facer e o mimo co que tratan o produto de seguro ten recompensa. Hai oficios centenarios que continúan a día de hoxe aínda que adaptados aos novos tempos. É o caso que nos ocupa a continuación o da familia Nogueiras, carpinteiros históricos de Vedra que siguen adiante co negocio dende os anos 60. Algo antes, alá polo 56, o pai da familia, Pepe Nogueiras, comezaba a aprender o oficio. Foi fabricando ferramentas e utensilios dos que agora poucos se ven, como pipos e carros. Polo 56 fomos aprender o oficio. O 57 foi para cortar. Mas que para cortar, e por min, eu todo que puxo a trabalhar eu só. Empecé, polo 65, empecé aquí a trabalhar na casa. Ali tiña o coberto, tiña ali a máquina e traballaba. Non foi ata o ano 83 cando Antonio Nogueiras comezou a traballar man a man co seu pai. Non en tanto, era algo que non lle resultaba lleo porque naceu case entre as máquinas. Empecé con el cando saín da escola, 16 anos. Nacín ali no medio. Daquela era un sistema moi distinto. Traballábase moito para a casa particular e traballo pequeno. Porque as obras daquela íbanos facendo según había cartos. Hoxe colocaban unhas portas, mañán botaban un suelo, pasado así pouquinho a pouco. Case que son das poucas carpinterías que seguen a traballar a madeira pura e dura como materia prima. E iso saben no ben a clientela que segue a recurrir a eles para facer traballos de rehabilitación e reparación de todo tipo. A experiencia tamén vale. E porque houve detrás alguén que nos puxo moi a camiño, porque un oficio destes non é fácil aprendelo, todos os días están aprendendo cousas. E se tes un respaldo que te apoia, que te vai axudando mentre o necesitas, tamén vas collendo unha experiencia que da outra forma non a colles. Moito ten cambiado o negocio dende que se iniciou. Primeiro pola maquinaria e logo polo tipo de encargos que se facían. Houve un momento que houve que darlle unha volta moi grande, porque o sistema de traballo que había antigo non iba co que che pedía o mercado agora mesmo. En San Pedro de Vilanova naceu Autocares Mougán alá polo ano 1963. Unha época na que se fixo necesario un servizo de transporte para os veciños que ían ca súa mercancía prazada a Bastos de Santiago. Severino Mougán comprou o seu primeiro autobús co que mesmo levaba porcos que persoas ás feiras. Comprou aí un coche en Santa Cruz que chamaban La Noche, que facía un servicio de Santa Cruz-Santiago, e montou tamén un servicio Ulla-Santiago de viaxeiros. Un coche deses transformou nun misto de levar animales e viaxeiros para ir ás feiras. Uns 20 anos despois incorporouse Manuel, o fillo de Severino, que foi quen de ter visión de futuro ampliando o mercado e facendo crecer o negocio. Eu cheguei á empresa, demoslle un cambio e un salto xa un pouco máis a facer viaxes un pouco xa para fora tamén. Eu empecé con 21 anos. Entón foi cando se empezaron a comprar coches novos e a facer un pouco máis de mercado. O transporte de escolares centra boa parte da actividade de Autocares Mougán, aínda que son moitos os servizos que se prestan.
que é un 75% do ingreso do que aguanta a empresa é o escolar. E, bueno, sempre equipos de fútbol e viaxes a nivel nacional e algo internacional. Estuve en Francia, en Lourdes, estuve en Lisboa. Na actualidade, Mougán conta con 6 autocares, un camión e un tráiler, vehículo que xa está en mans da terceira xeración desta familia de traballadores natos. E ele está ahora mesmo, pois anda con autobuses, o base que empezou co camión, está a facer ahora en diciembre 3 anos, que incorporamos un tráiler á empresa. Manuel Mougán ten claro que o seu é un traballo que tenche que gustar e ter sempre a premisa que lle ensinou seu pai, cumprir co cliente. Primeiro, o de todo tenche que gustar. Se é un traballo que dache moito traballo que a máquina canta, non lle dan o valor. Entonces ti se che gusta o no que estás facendo e tal, non é porque ser xa jefe e tal, dixo, non, porque ser jefe tens que ser o mismo con un obrero, traballar e cumplir que xente o mismo. A historia de Muebles Ulla comeza coa avó de Antonio, o actual propietario da empresa, que foi carpinteiro de profesión e que mesmo meteulle man o mítico hostal dos Reis Católicos. Por exemplo, que foi cando se restaurou o que é o hostal dos Reis Católicos, non? Pois que, bueno, pediron carpinteiros e tal, e el fora un deles. E pois xa foi cando empezou o meu pai xa a modernizar un pouco o tema, o sea, xa empezou a meter maquinaria no taller, xa empezou co tema do mueble en serie. Antonio é a terceira xeración de Muebles Ulla que ven como avanzaba a sociedade a través dos mobles que ian precisando. En Muebles Ulla están orgullosos de manter os clientes de toda a vida. Aseguran que a súa clientela actual son fillos dos antigos clientes e iso di que as cousas se foron facendo ben. E pese que a familia Ferradán sempre tivo fama de ser de fiar, sempre había xente desconfiada no mundo. Había xente que, fíjate ti, ahora pasa todo ao revés, ahora comprache un mueble non queren que lle leves a poder ser o de exposición, non? Antes collían e disimuladamente, cando ti non te dabas conta, movíanche o mueble e facíanlle igual unha cruz por detrás, para estar seguros ao chegar á casa, e miraban e tal, pois sí, é o tal. E como hai que seguir evolucionando, agora é o fillo de Antonio, Diego, o que se ocupa de darlle unha volta ao negocio adaptando aos novos tempos. Dende 2004 entrou oficialmente, pero sempre estivo vinculado. Tanto vendedores como montadores teñen que estar en constante, digamos, aprendizaxe, transformación, porque, xa che digo, ahora vai moi rápido, non? Hoxe hai unha colección e dentro de 2 anos esa colección está anticuada, quero dicir, incluso ter as tiendas ao día hasta é complicado. A calidade é sempre importante, pero neste negocio o que prima é o deseño. E diso en Muebles Ulla saben moito. E por suposto un trato cercano e persoal, case familiar, para que os mobles que saen deste negocio fagan sentir o cliente coma na casa. Alá polo 1955 nacía a Pulpería Guerra. Este negocio comezou cos pais de Juan Guerra, o actual propietario, que os seus primeiros recordos están ben sellados as romarías e o polvo. Recordo meu que tiña 7 anos, ou 6, ou 8, non sei ben, estábamos no San Martiño un día que chovía que nin a leche, ca pulpería, no San Martiño de Calo. De activo fuerte foi cando faltou meu pai. Eu estuve aí colaborando sempre, desde esos 7 ou 8 anos. Pero ahora máis de jefe, daquela era máis intermediario, máis supervisor, agora, se algo vai mal, os responsables son eu. Juan Guerra pode presumir de ter bo produto e na súa gran maioría galego. De feito, seguen a mercar todo o polvo que poden na Costa da Morte, pero o negocio de Juan Guerra non se centra só no polvo, aínda que sexa o prato estrela de calqueira romería. Churrasco e carne ao caldeiro forman parte do menú dende hai anos. Empezou meu pai co churrasco xa, ainda meu pai andaba ao frente. Fixo unha especie de forno, 4 latas de ferro, 4 chapas, a esta altura, co frente aberto. Al final era un queixón co frente aberto, é unha chiminea. Ali lle metí o churrasco. Bueno, aquela era unha coña, porque como eran as primeiras veces, prendía lume por todos lados. Fomos ver como facían a carne ao caldeiro, para nós facela tamén. Entonces, desde entonces, pois, poñemos a carne ao caldeiro, porque ademais é fácil facela. Non dá moito traballo e a xente lle encanta e bien.
Pero os tempos van cambiando e a demanda tamén. Juan Guerra, que tamén leva tempo no negocio dos catering para calqueira tipo de celebración. Sí, catering hai, comidas hai o que se queira. Pasa que nós o catering só o deixamos para os momentos que temos libres. Chegamos a facer 1.500 personas, sí, aí pola zona de Arteixo. Se de algo está orgulloso Juan Guerra é de que os seus empregados traballan contentos e o máis importante, os seus clientes repiten. Iso será entón que máis de 60 anos despois están a facer as cousas ben. Moitas veces non somos conscientes de que os materiais que nos rodean na nosa vida cotiá chegan de tan preto. É o caso do seixo, un mineral que usamos nas nosas casas e que se extrae aquí moi pretiño, na mina Serrabal. Este negocio naceu en 1968 cando 3 empresarios galegos descubriron un xacemento de seixo que se atopa en San Pedro de Vilanova. O nome da empresa ven precisamente dos seus apelidos, Señarís, Rama e Balboa. Mina Serrabal é unha das principais minas do mundo en calidade e cantidade das súas reservas, onde se atopa un seixo de gran pureza. Pero como se consigue un tan rico mineral? Pois mediante perforación e boadura, unha explotación longitudinal a ceo aberto. Desta explotación saen pedras de seixo que poden ir dende os 120 mm a tarea de 1,5 mm e poden enviala a calqueira punto do planeta. Non en tanto, o destino maioritario da produción de seixo son as fábricas galegas que a empresa ten en Sabón, Cee e Dumbría. No caso do material que non cumpre a calidade suficiente para ser utilizado como seixo metalúrxico, emprégase na industria da construción ou na xardinería. Vamos, que non se tira nada. E máis, o respecto ao medio ambiente é unha das prioridades de Mina Serrabal. De feito, sempre están a buscar as fórmulas para reducir o consumo de auga e mesmo restaurar os espazos afectados. Así, na Mina Serrabal levase a cabo o proceso da minería de transferencia, que consiste en enchelo o comineiro cos propios estériles do proceso e desta maneira non é necesario crear entulleiras exteriores e redúcese ademais o espazo afectado pola actividade mineira. Outro dos puntos fortes desta empresa é a creación de emprego local e que Serrabal dá traballo directo a 85 persoas, creando empregos indirectos a máis dun 100 de persoas máis. E o grande é que o 90% dos traballadores son de Vedra e a comarca. Todo ca premisa que lles fixo grandes, a excelencia como filosofía de traballo. Todo o esforzo de Serrabal vai co obxectivo de ofrecer a máxima calidade tanto nos procesos como no produto. E co xerme da democracia continuou o despegue do tecido empresarial de Vedra. O branco e negro deu paso ao color e o fin da ditadura deu pé á creación de novos negocios que foron medrando a pesares das distintas crises dos 80 e dos 90. A partir de 1975 non só se inicia unha nova etapa política en España, senón que tamén se experimentan as transformacións socioeconómicas máis importantes dende o século XVIII en todo o país e particularmente en áreas rurais como as de Vedra. As explotacións agropecuarias especialízanse definitivamente na produción láctea e na horticultura e floricultura, que son cultivos intensivos a tempo parcial na maior parte dos casos. En toda a ribeira da Ulla coménzanse a plantar cepas de albariño e a finais do século XX os seus produtores e industrias vitivinícolas pasaran a formar parte dunha subzona da denominación de orixe Rías Baixas con máis de 300 hectáreas de terreo. Os nosos traballadores iban a Santiago, traían o salario para aquí, con ese salario pois montábanse servicios ou montábanse empresas e empezan a surxir máis albergues, hostais, casas de comidas, restaurantes. Volvemos a explotar a mina e crear varias empresas ligadas a eso, xa non directas, sino indirectamente. O tecido productivo beneficiarase como nunca antes o fixera do elevado incremento das iniciativas privadas tanto no sector servizos como no industrial e da construción. Este último contará con varias empresas de tamaño pequeno e medio que se verán favorecidas polo crecemento da área periurbana compostelá. Moi preto da histórica ponte de Gundián ubícanse as viñas da familia Valdés.
Dende hai máis de 30 anos son propietarios de 22 hectáreas de viñedos na marxe do río Ulla. Grazas á ampliación no 2001 da denominación de orixe Rías Baixas, fundouse a actual adega. Lo que es la estructura llevamos aproximadamente sobre 15 años aquí. Se empezó poco a poco y ahora mismo por lo que tenemos son 22 hectáreas de albariño. Pero Xerme da adega Valdés vende moito máis atrás. A familia foi adquirindo pouco a pouco os viñedos ata completar con cabeza e sempre pensando na calidade do produto, o que agora é o negocio dos Valdés. La idea es crecer con cabeza y crecer con, ya digo, apostando siempre por la calidad, tanto en el cuidado de la tierra, que es por donde empieza la uva a salir, al embotellado, es decir, calidad, calidad y calidad. A uva, que por excelencia se recolleita nesta adega, é o albariño, pero nestes viñedos tamén podemos atopar a variedade treixadura que permite elaborar viños chamados plurivarietais e que lle dan distintos aromas aos caldos. E así, pasiño a pasiño, chegaron a facer ata 7 viños distintos, aínda que a alma mater da adega é e será sempre Gundian. A medida que fuimos creciendo en distribución, fuimos creciendo en clientes, pues lógicamente la empresa tiene que evolucionar y tiene que crecer también en marcas. Y luego tenemos Gundian, el clásico de siempre, con el que participamos en concursos, con el que hemos ganado medalla de oro, como el que tenemos segundo premio en Bruselas. Y luego tenemos las otras marcas que, siendo el mismo vino, son marcas diferentes. E pese o gran éxito de Gundian e das outras marcas da adega, os Valdés e o xerente do negocio, Luis Cid, teñen claro que eles non son unha fábrica de facer viño. Si nosotros somos una bodega pequeñita, que estamos en el mercado con en torno a las 300.000 botellas, pero que crecemos, ya digo, poco a poco, paso a paso, y no nos parecemos en nada a las fábricas que sacan 5 millones. Ese crecemento controlado tradúcese en novos proxectos. O último, un espumoso de albariño. Este año ya saldrán algunas botellas del primer espumoso de Gundian. Estamos hablando de 3.500 botellas que es para probar, es decir, es para probar. Luego ese experimento que yo estoy convencido que saldrá bien, pues crecerá para el año que viene y seguirá creciendo poco a poco. Luis Cid teno claro, en Adegas Valdés fan un dos mellores albariños do mundo, así que brindemos. Ca chegada da democracia e o crecemento económico, os fogares e negocios de Vedra víanse con novas necesidades. Iso deberon pensar na gestoría Mais Suárez hai 32 anos, cando, tras regresar de Suiza, montouse o xerme do que logo sería esta empresa familiar. El foi seminarista e ali aprendeu prácticamente despois cursos e moita lectura, moita lectura. E foi autodidacta, por decirlo así. Meu pai non ten ningún título oficial, nin de FP, nin universitario, nin. Creo que a súa vocación naceu por axudar a xente, por conocer unha materia que non era conocida polo resto do mundo, do público en xeral, e ao mellor, vindo de aí, poder axudar a xente cos seus conocimientos. Outra das pezas clave desta empresa foi Javier, man dereita do fundador, e que segue xunto co equipo dando pasos adiante. Eu diría que a línea sucesoria do negocio foi meu pai, o creador, e agora vai facer 20 anos que se incorporou con nós Javier. Javier é unha persona de Campo Rapado, que entrou aquí con 20 e tantos anos. Hai xente que considera que a oficina de Javier, considera ou pensa ou tal, e non lles falta razón. É unha persona difícil de atopar dentro do mundo laboral porque polas responsabilidades que el mismo asume. Uniu moito a meu pai a necesidade ou o querer a poder axudar a xente. O Grupo Mais Suárez adícase dende entón a prestar servizos de asesoría fiscal, laboral e contable para particulares e pequenas e medianas empresas. O crecemento do negocio foi paulatino nestes máis de 30 anos, dando o empurrón definitivo co cambio de século. Poderíase decir que o boom ou o crecemento máximo foi simultáneo tanto da casa familiar
como da oficina. Podríase decir que prácticamente un 80% dos clientes son daqui da comarca, Vedra, Teo, Queixón, Santiago, pero de sempre houve xa clientes por Coruña, por Ourense, algún fora de Galicia. O segredo do éxito deste negocio é simple: tratar con mimo os seus clientes e asumir os problemas deles como propios. Nunha zona como a Vedra, na que os animais dan de comer a moitos, faise necesario darlle de comer a eles, e ca mellor calidade. Diso ocúpase Bograu, unha empresa con 30 anos de experiencia que está dirixida actualmente por Manuel Orosa, segunda xeración deste negocio familiar en constante crecemento. Claro, xa era un mocete, estaba na edad de emprender. Entón, pois eu dicía, a ver, nós temos que comprar o pienso, a fábrica de pienso, e os nosos polos, o coste do polo, 80% é pienso. Entón, creía que debíamos facernos o noso pienso, non? Pois fomos capaces de facelo. Empezamos unha fábrica moito máis pequena que é hoxe, pero non deixou de crecer. Non houve un ano en 30 anos que non crecera. Dende Bograu créanse pensos para todo tipo de animais como vacas, porcos, coellos, cabalos e ovellas, pero sen dúbida a súa especialidade son as galiñas e os polos. Nós estamos moi especializados en agricultura, en galiñas e polos. O 90% da nosa produción vai destinado a alimentar a galiñas de huevo, a produción de huevo, e a polos para a produción de carne. Facemos polo polo, como os nosos amigos estaban relacionados co mundo da galiña, pois a quen íbamos a venderlle primeiro aos amigos. Bograu é unha empresa polivalente e sen perder de vista os seus inicios e a súa principal liña de negocio, que é o penso, conta con outras firmas á alza. Por exemplo, Labralia, a rede comercial de agrotendas. Naceu Labralia, un proxecto de modernización de agrotiendas, dándolle o concepto de agrotienda un concepto moito máis elevado do que viña sendo, porque antes o que tiñan era un almacén simple. Unha agrotienda pois, é un supermercado do campo. Aquí nos nosos almacéns todo con agrotienda vende, nós témoslo, absolutamente todo. Pero Manuel Orosa non é home de quedar quieto e xa está con outro proxecto interesante en marcha e de seguro con moito futuro. Demos un paso con valentía, con decisión, e creamos a empresa Olivar de Moura SL, que a marca de aceite de oliva virxen esta Galeo. Estamos potenciando en Galicia a plantación de oliveiras. Creo que é un momento moi oportuno. E como aceite de oliva, como negocio en sí, pois esperemos que algún día poida ser negocio. Non só facemos aceite de máxima calidad, non producimos no concepto de buscar cantidad. Se buscas cantidad, perdes calidad. Sexa o que sexa o negocio onde se mete Manuel Orosa, o que ten claro é que o primeiro é a calidade do produto a vender e despois un bo servizo. Nisto centran moitas horas do día en Bograu para que o cliente quede sempre satisfeito e logo volva. Camiño dos 30 anos, o Pazo de Vistalegre foi o primeiro pazo galego en adicarse a eventos e restauración, e ten unha historia ben curiosa que contar. O gran complexo está dirixido dende 1989 pola familia Luna Castro. O pai, a cochadas da nai, comprou o que para Mari Carmen era unha auténtica ruína. Tuve casi un año sin saber que tenía tal, venía aquí, lo veía. Y yo decía, qué desastre, ¿cómo está esto? Estaba lloviendo por los cuadros, todo roto, todo caído. Y decías, no, pero mira, podemos poner es para poner un geriátrico. Y yo decía, no, yo no quiero saber nada de esto, no. Pero ¿cuál fue mi sorpresa? Que al año me entero que lo compró. Este negocio familiar foi unha aposta forte desta familia que levaba anos adicada á hostelería. Sen dúbida, a familia Luna Castro non esquecerá nunca o evento máis grande celebrado na súa propiedade, unha cea de gala de máis de 3.000 persoas. Tuvimos tres camiones congelados o frigoríficos ahí en el jardín para tener el marisco. Y ya estaba, y tuvimos para el lubricante piscinas dentro de los camiones para tenerlos vivos. O promotor e alma mater deste negocio faleceu no 2001, unha circunstancia dorosa, pero que fixo as irmás dar un paso adiante para porse á fronte do negocio, sempre co bo asesoramento da súa nai Mari Carmen Castro.
Tú imaginas, nosotros no teníamos ni idea de hablar con los novios, de contratar, de nada, de hablar de los menús, o sea, todo esto nos ayudó mi madre, ella ahí, de hecho al principio, incluso con los proveedores, bueno, que ella siempre el tema de los proveedores lo llevó ella, pero a lo mejor el tema de los proveedores, si venía a hablar algún proveedor, pedíamos, ya venía ella como diciendo, aquí no están solas, ¿eh? Aínda que a competencia se incrementou moito no que respecta aos eventos en Pazos, Vista Alegre segue a ser un referente non só en Vedra, senón tamén en toda Galicia. O segredo, tratar o seu evento como se fora o único e facer dese día o máis feliz da súa vida. Non dirán que non houbo grandes visionarios en Vedra. A historia da seguinte empresa, Persianas Metálicas José Cea, naceu dunha idea novidosa como outros tantos negocios. Pero claro, hai que estar no momento xusto, no lugar adecuado e ter ganas de traballar. O pai sempre foi un pouco mañoso en moitas cousas. Un amigo que tiña que empezou que vendía cousas e todo iso, pois ofreceu un pouco un día, dixo, se podía montar persiana e todo iso, dixo, bueno, pois empezou pouco a pouco. Ao ver que había futuro nesto, depois empezou a ter material. Iso que pasa, que antes a mellor traías material máis susto, ou que sea, non se traía máis en bruto como ven agora. E resulta que, nada, a raíz dese material, pois iba formando a persiana, iba facendo e tal. Que pasa, que antes había dos modelos. E claro, dun pai emprendedor ten que sair un fillo cas mesmas ganas. José Cea mamou dende pequeno o negocio familiar o que se incorporou tan pronto puido. Salía dos últimos cursos de colexio e todo eso, me gustaba o negocio, iba con un asunto dele, gustaba, bueno, mirar como facían e todo eso, tal. E era unha cosa que me gustou desde o principio. Con 40 anos de experiencia, este negocio familiar agora en mans da segunda xeración dos Cea non deixou de traballar en todo o que ten que ver cas persianas, portas seccionables, colocación de pechaduras e portas de seguridade. Unha empresa que foi adaptándose aos tempos e ás necesidades da súa clientela. Tal é a seriedade e calidade do traballo que acadou a declaración CE, un certificado que supón usar sempre materiais de máxima calidade e que dean a maior seguridade. Unha circunstancia que lles foi abrindo camiño no estranxeiro e mesmo lles fixo cruzar o Atlántico. O ámbito noso principal é Galicia, exactamente. Esporádicamente hai traballos que se faz para fora, pero máis ben son para instalacións nosas. Nos exportamos despois tamén, sobre todo para o norte de África, e despois para Panamá. José Cea ten claro que para manexar ben un negocio hai que estar día a día nel. E tamén que o principal é deixar satisfeitos os seus clientes cun traballo serio e cun produto fiable. Co boom da construcción naceu en 1998 Construcciones Luis y Alfonso. Este último tan só tiña 28 anos cando decidiu traballar pola súa conta despois de andar nas estadas dende os 15 anos. O primeiro día a carregar ladrillos me sangraban os dedos, eran mingurrillas, pero daquela con 15 anos estaba un saco de 150 kilos ao lombo. Pero tras facerse autónomo pensou que o mellor sería ir da man dun compañeiro. O deu facerme autónomo xordeu de que uns daquela conocidos meus que estaban facendo unha casiña peles e me ofreceron ir a revestir a casa os sábados. Preguntei a eles se en vez de ir os sábados lle podía facer eso durante a semana. E a raíz dai, empecé a indagar un pouquiño máis por aí, e, bueno, xente que me tocaba un pouco a familia, quería facer pequenas chapuzas nas súas vivendas e tal, e xa, pois, cadra o meu momento de poñerme, de arriesgarme. E falei con Luis Parada, que é o meu compañeiro, pero unha vez que eu comentei, a minha sorpresa é que o día seguinte, pois xa veu inmediatamente tamén, me deu unha resposta afirmativa. Eses anos foron anos bons pro sector da construcción cando alá polo 2003 chegou a ter ata 16 traballadores. Logo chegou a crise, pero nesta empresa souberon levala non deixando nunca de traballar. Foron aparecendo cousas, hasta chegar a ter 16 obreros, a subcontratar traballos e estar desbordados por todos lados. Gracias a Dios nunca tuvamos que parar ningún día. Sí, rebaixando personal. Traballadores incansables, Construcciones Luis y Alfonso foi facéndose un oco no sector, respectando sempre os seus traballadores. Creo que os obreros que tomamos nós e que temos, dame a sensación de que para eles somos uns jefes distintos aos que eles poderon ter en outras empresas. Porque para min sí que son obreros e sí que eu lle teño que decir o que teño que facer e leválos a un sitio, a outro e tal, ordenar certas cousas, pero a vez casi os tratamos como compañeiros máis. Alfonso teno claro, as súas fortalezas residen na responsabilidade e na confianza. Que se ao largo da obra eu vexo algo que non vai ben,
eu primeiro te vou a decir a eles, mira, eu creo que isto debería facer desta maneira, ou pensa que podes facer desta maneira que che queda ben. Jardinería Manuel Baluja Fromico S.L. é moito máis cun negocio adicado á xardinería e que, ademais, o nome pode levar a equívocos. Flores, miñacos e coellos. Fromico é o resultado dun tándem perfecto formado polo matrimonio de Manolo e Carmiña. Cada un no seu foron pouco a pouco abríndose camiño ata formar esta empresa que conta con dúas liñas de negocio. Por unha banda, a xardinería. Eu estudiara para xardineiro. Eu estudiara para metal, para torneiro, fresador, pero non había choio deso, pois primeiro xa tuve un pozo de barrena, por Andalucía, por aí. Todo o que acaba a jardinería. Mantenimentos, cuidados, non facelos novos, escarificados, podas, abonados, un pouco de todo. Se queres diseño, pensamos que facer o diseño. Entón, despois, ben, toda a caixa que facer, darlle un herbicida, queimar toda a caixa malo, empezar a preparar o terreno, se queres riego, montarche o riego, sembrarche, facerche a plantación que queiras. A outra pata deste negocio encabeza Carmen Pérez, máis coñecida por Carmiña, que dende ben nova foi limpando polas casas ata que foi abrindo negocio a outro tipo de limpezas máis profesionalizadas. Empecé con 16 anos a traballar en Santiago, sempre. 4 anos traballei en casas. Despois empecé nas limpiezas, con comunidades. E foi cando empecé a seguindo, collendo traballo, pois así, pois casi sin facer propaganda ninguna, de boca en boca, pois vas empezando e aí foi cando empecé. De limpiezas de comunidades, de oficinas, de ayuntamientos, de todas clases de limpiezas. Estes traballadores incansables teñen visto de todo e o que ten meterse nas casas e nos traballos da xente. Antes ibas para traballar, non encontraba con nadie, non había problema ningún. Ahora sí, ahora isto é que ás 5 da mañá desde o miércoles para adiante me encontro con todo. De non que non me deixan aparcar o coche na calle. Un exemplo máis de que o duro traballo e a constancia dan os seus froitos. Poucas celebracións en torno a unha mesa rematan sen un bo licor, e aínda que os galegos en xeral e os vedrenses en particular sempre fomos moi de telos destilados caseiros, cada vez son máis os fogares que deixan esta práctica para os que coñecen de verdade a súa elaboración. Ben saben isto os propietarios de Aguardientes de Galicia, que leva dende o 92 modernizando e internacionalizando os nosos mellores licores. Da man dunha empresa internacional catalana, esta firma nacida e asentada en Vedra segue a apostar pola materia prima local para elaborar os seus produtos. Y apostamos por estar lo más cerca de la tierra con los mejores productos de la tierra para poder llegar a la máxima cantidad de gente al mejor precio posible. O licor de ervas ou de café, as pingas de aguardente na sobremesa son un clásico nos destilados galegos, pero Aguardientes de Galicia soubo dar un paso máis, poñendo de moda unha xinebra 100% galega. Les apoyamos en todos los sentidos y realmente se acierta con un producto por una presentación, un packaging, un producto innovador, apoyado mucho por Nordés, porque una parte muy importante de lo que estamos embotellando y realizando aquí es Nordés. Nordés tiene un crecimiento de los últimos años de 2 dígitos. Estamos ya sobre unas 600.000 botellas de 0,70 en el mercado. Se quiere llegar el año que viene igual a casi al 1.000.000 de botellas. José Martí, xerente de Aguardientes de Galicia, ten claro que os beneficios que ofrece esta empresa hai que reinvestilos. Deste xeito, afirma, medra e xerando riqueza ademais na zona. La idea de Barden en Aguardientes es que todo lo que genera de beneficios reinvertirlo en la propia empresa. Los empleados de la destilería, la mayoría son de aquí de Vedra. Desde luego todas las inversiones que realizamos en general pues es con ingeniería de aquí, con empresas locales. Esta empresa catalana ten claro que investir en Vedra en Aguardientes de Galicia foi unha opción acertada. Dos nosos antepasados herdamos as técnicas e receitas segredas e isto unido aos coñecementos actuais e os últimos avances técnicos, afirma, consigue elaborar unha gama excepcional de licores e destilados. Galicia
Es innovadora, Galicia se ha abierto, Galicia siempre ha estado en todo el mundo, los gallegos han viajado, han conquistado y tienen una gastronomía conocida por todo el mundo. Bueno, faltaba también producir productos más novedosos. Xa saben, o pedir un gin tonic de Platú, Nordés e Ventocelo, marcas consolidadas de aguardientes de Galicia, podemos dicir con orgullo que son de Vedra. Carmen Iglesias, coñecida por Maica, converteu a súa casa familiar neste establecemento de turismo rural chamado Pazo Cibrán. Pero é que o nome non lles leva a engano, o Pazo non é tal. Realmente estas casas feitas no século XVIII, como foi esta, era unha granxa ou unha casa solariega. Unha granxa era unha casa que se facía no campo para ir a vivir ao campo no verano. Aclarada pois a diferencia, coñecemos a historia desta casa do século XVIII. Aunque era unha casa que se fixo un esforzo moi grande en poñer en valor a agricultura. De feito, esta casa está rebaixado todo o terreo que a circunda. Esta casa está enterrada. Está enterrada porque foi feita o que se quería era pôr en valor o viño da ulla e facer unha bodega. Foi aló polos anos 80 cando dende a Xunta quíxose promocionar o turismo rural. Maica non o pensou dúas veces e así naceu o que agora coñecemos como Pazo Cibrán. Nos viñamos aquí, meu marido e máis eu, a pasar unhas pequenas vacacións de Semana Santa, que estuvo moi bo tempo, e quedamos 15 anos, ata que restaurei a casa. E entón eu foi cando pensei, porque me gustaba a idea de ter unha casa aberta para a xente, esa idea sempre me gustou moito. Pazo Cibrán conta con 14.000 metros cadrados de terreo, 11 habitacións e paz, moita paz. Maica adora ter xente na casa, xente con inquedanzas, as que amosarlles como é Galicia, a nosa cultura e o noso. Normalmente a xente que ven a este sitio sabe ben a donde vai buscando, aparte dun contacto coa natureza, que pode estar nunha casa, que podes estar paseando un pouco por o xardín, por debaixo das árbores, lendo aí tranquilamente, a hospitalidade e a cultura de noso, a nosa maneira de ser e de vivir. Sen dúbida, o entorno do Pazo Cibrán fai que a visita sexa un agasallo para os sentidos, e que, como ben di Maica, Vedra mistura unha boa ubicación xeográfica ca tradición labrera galega intacta. Vedra hoxe ten un bo enclave no centro de Galicia para influir, para dirixirnos a calquera punto. E gracias a Dios Vedra aínda conserva moito este ambiente agrícola e de natureza. É por iso que Maica non dubida en animar os mozos a volver ao campo, no que asegura segue a haber futuro. Ao rematar o século XX, a poboación de Vedra rondaba os 5.000 habitantes e os maiores de 65 anos superaban os de 20, pero a renda per cápita e todos os indicadores que miden o desenvolvemento humano permiten concluir que os habitantes deste concello desfrutaban dun benestar equiparable aos das rexións máis prósperas do mundo. As primeiras décadas do século XXI trouxeron cambios tan importantes como da substitución da peseta polo euro. Por outro lado, o avance da globalización e das tecnoloxías da información e a comunicación xeneran moita incertidume en cada recuncho do planeta, especialmente naqueles tecnolóxicamente menos innovadores. Non cabe dúbida de que estamos xa inmersos nunha nova xeira que obrigará a todos os sectores a realizar cambios vertixinosos nun escenario pouco predecible para adaptarse ás novas pautas de consumo e produción, a única maneira de evitar que este territorio e a súa poboación deixen de figurar entre os máis desenvolvidos. Son Mochi Maceira, axúdote a contarlle o mundo no teu barrio, quen eres e como podes mellorar as súas vidas. Esta é a carta de presentación doutra das emprendedoras máis novas de Vedra que leva dende 2012 abríndose camiño no mundo do marketing e o deseño de marca. Unha labor complexa, pero moi necesaria nos tempos que corren. A importancia que ten a marca é realmente diferenciarse e conservar e gañar cuota de mercado. Realmente as empresas queren vender e o consumidor está todos os días sobrepasado con todas as marcas que hai, con toda a información, con toda a publicidade. Se non o comunicas, o público non se entera.
Mochi arrancou a súa vida laboral precisamente nunha empresa do Concello onde creceu moito profesionalmente e onde descubriu a súa verdadeira vocación. A min o que me gustou de toda a vida era pintar, toda a parte plástica das marcas, toda a parte de marketing, quixen aumentar a miña formación en deseño e dedicarme a isto. Con casi unha vintena de proxectos ás súas costas, Mochi Maceiras ten claro que este é o seu camiño e por iso segue formándose para logo ofrecer o mellor produto aos seus clientes. Especialmente orgullosa estou de todos, porque todos ao final forman parte dun proceso máis ou menos laborioso, pero que che dá satisfacción porque, ao final o cliente vende máis. A Mochi Maceira gusta axudar as empresas do seu contorno, aínda que recoñece que precisamente no rural hai moito traballo por facer no que ten que ver no deseño de marca, no marketing e no mundo online. Pero moitas delas empezan a traballar de boca a boca, empezan a traballar a nivel local porque son coñecidos e realmente deixan nun segundo plano a marca porque a captación de clientes o mellor faise de outra maneira, máis cercana, non? Apaixoada co seu traballo, Mochi Maceira está convencida de que o que fai ao final é axudar os demais a ser mellores e o que é máis importante, a venderse mellor. E como ve o futuro? Mellor que o presente. Como ela mesma di, todos somos especiais e no fondo sabemos que é posible chegar moi longe. E como se des que máis estivéramos falando en Vedra, tamén se fan cubiños de xeo. E non pensen que da barra dun bar non poden sair boas ideas que logo acaben sendo empresas de éxito como esta. Foi unha cousa que se me ocorreu estando en un local que vin que se quedaron sin hielo e que efectivamente cada local tiña o seu fabricador de hielo, pero esos fabricadores fabrican o que fabrican e en un momento os puntas non dan abasto. E entonces a xente quedábase sin hielo e tiñan problemas e tal. E a mí ocorreuse unha idea de decir, coño, pois aquí pode haber un nicho. Manolo Albela, propietario de Xeos da Ulla, recoñece que lle resultou doado abrir o mercado no 2003 e que era un produto moi demandado. Nesta firma souberon ofrecer un xeo de calidade lonxe dos cubiños que daquela se fabricaban nos propios establecementos. O mercado naquele momento foi fácil de abrir. Inventamos un sistema de traballo, empezamos a abrir a facer clientes, a facer unhas rutas e unha distribución como outro tipo de mercancía calquera. Eu fui a enseñalo a 4 conocidos que como eu non conocía o terreno, dixen, oye, vamos a ver, voume meter a isto vale, non vale, que che parece, tal. Dixeme, coño, pero isto é o que nos fai falta. Xeos da Ulla produce cubiños transparentes, feitos con auga de manancial e purificada para que non lle dea olor nen sabor ao xeo. Logo, distribúennos por Galicia adiante e mesmo no estranxeiro. Estuvemos vendendo hasta o mes de febreiro para Holanda e para Alemania. Para o ano que ven volvemos a exportar. Para que se fagan unha idea do nivel de produción de Xeos da Ulla, estamos a falar de 180.000 kilos de xeo, que se di cedo. E agora mesmo estamos fabricando 9.000 kilos diarios. Temos aí unhas cámaras que almacenamos sobre 180.000 kilos, van se enchendo durante o inverno e no brao dedicámonos a repartilos. Manolo recoñece que nunca pensara que o seu negocio chegaría tan lonxe. E o bo é que hai futuro, xa que a segunda xeración da familia Albela xa está cóbado co fundador para seguir medrando e poñéndolle xeo a toda copa que se precie. Pezas delicadas, xoias artesanais para noivas e convidadas de boda moi exixentes e que queren algo único para lucir nun día moi especial. A isto adica horas, moitas horas, moitísimas horas, Charo López, unha emprendedora de Vedra que pouco a pouco foise abrindo paso nun negocio que arrancou como un hobby e que rematou como unha auténtica vocación. Era un hobby. Deime conta cando formación tras formación empezaron a valorar o traballo os meus profesores e os meus compañeiros de gremio. Esta traballadora incansable pasou por moitos empregos ata que no 2011 arrancou o que agora é o seu atelier. Antes formouse por España adiante cos mellores artesáns do Estado. Quen me impusou, pero directamente, casi me dá unha patada e me impusa en plan, ya, foi a miña orientadora laboral. Non me coñecía de nada e un día cheguei ali co currículum
había citado, e de pronto veu que mentre eu traballaba tiña un montón de formación, e foi en plan, pero e isto por qué? E lle dixen, non, porque me empezou a gustar e empecé pouco a pouco e quixen saber máis e quixen ir aprendendo. Nin imagina unha de materiais que poden levar sombreiros e tocados como os de Charo López, un verdadeiro traballo de artesanía que lle rouba horas ao sono. A intención inicial foi necesito algo que me permita traballar dentro da casa. E se por encima o que fago me gusta e me pasan as horas así, moitas veces estou no taller e digo, deben ser as 9 da noite, miro o reloj e son as 12. E digo, non pode ser, outro día máis igual. Sempre me pasa, que me pasan as horas voando. Charo López sinte paixón polo que fai e iso amósase no seu traballo. Este é só un exemplo dos homes e mulleres, traballadores, loitadores e tenaces que viven en Vedra. De seguro que en 50 anos poderemos contar a historia de outros tantos vedrenses que sacaron adiante os seus proxectos vitais e empresariais, sempre mirando cara ao seu pobo.